Que tal como están? Benvidos momentos de moita tensión os que se vivían esta mañá na parroquia Compostela de Arins, onde o colectivo Stop Desafiuzamentos intentaba paralizar o desaloxo dunha vivenda. Finalmente, a familia afectada decidiu abandonar a casa por vontade propia, mentres que a policía detía unha persoa. Esta era a terceira ocasión na que se intentaba levar a cabo este desafiuzamento. Esta é a casa de Carlos e María, un matrimonio con 2 fillos residente no lugar de Vilacova na parroquia Compostela de Arins. As inmediacións da súa vivenda estaban ocupadas dende primeira hora desta mañá por un grupo de persoas que intentaban axudar a evitar o seu desaloxo ante unha forte presenza policial. Era a terceira vez que a familia desafiuzada se enfrontaba a esta situación. Nas outras 2 ocasións, en xullo, lograron permanecer no seu fogar, pero esta mañá todo apuntaba que non ían correr a mesma sorte, a pesar dos esforzos dos membros da plataforma Stop Desafiuzamentos. Incluso la jueza se avino a intervenir, a intermediar entre la familia pero bueno, en estos momentos teníamos que haber recibido un documento del abogado, un acuerdo de la otra parte y no ha llegado, todavía no llegó, entonces no sabemos qué va a suceder. Segundo Stop Desafiuzamentos, durante a noite permaneceron na casa unhas 15 persoas que se apostaron diante da vivenda ao amencer. Foi pola mañá coa chegada dos furgóns policiais e coa mobilización de máis xente cando se comezaron a vivir esceas de tensión entre os axentes e as persoas que apoiaban á familia afectada. De feito, produciuse unha detención a do mozo que exercía de negociador entre as partes e que xa saiu en liberdade acusado de desobediencia á autoridade. Cuando les decíamos que la vivienda es de esta familia hasta las 9:15 de la mañana, a la hora del desahucio, mientras tanto éramos invitados de esta familia. Y bueno, pues mucha tensión. El negociador, que es un compañero que está ahí fuera, que es el que está negociando, negoció con la jueza, con el abogado, y está ahí fuera, no se le permite entrar, no se le permite hablar con la familia, tenemos que hablar aquí a través de esta alambrada. Sobre as 11 da mañá e despois de que un operario xa tivera cortado as cadeas que mantiñan pechado un dos portais de acceso á casa, a familia decidiu abandonar o seu fogar por vontade propia, comezando a sacar algunhas das súas pertenzas. A rabia facíase patente, neste caso reflexada na irmá do cabeza de familia. Esto es todo una injusticia y la jueza y la justicia de Santiago se lo da todo a este señor estafador. Quedan en la calle, no tienen dónde meterse, no hay un alojamiento, nadie le da nada, están en la calle. O caso é especialmente delicado xa que a familia defende que foi vítima dunha estafa cando, ao non poder facer fronte a un crédito bancario de 35.000 euros, contactaron cun prestamista de nacionalidade francesa. Ademais, na casa vivía unha persoa maior con mobilidade reducida. Entre as persoas que se achegaban a esta casa da parroquia de Arins atopábanse a deputada do BNG Ana Pontón e tamén o voceiro municipal do Bloque en Santiago. Rubén Cela mostrouse moi crítico coa situación e pediu ao goberno local máis apoio para as persoas afectadas. Tras permanecer diante da casa da familia desafiuzada na parroquia de Arins, o voceiro do BNG chegaba ao Pazo de Raxoi moi contrariado pola situación vivida por estes veciños. Rubén Cela mostrouse moi crítico coas formas nas que se levou a cabo este desaloxo, con gran presenza policial, e recordando que se trata, dixo, dunha familia que sufriu unha estafa. O que lle pasou a esta familia pode pasarlle a calquera de nós. A calquera de nós. Entón, bueno, eu creo que as normas injustas están para cambialas. Por desgracia, as cousas non cambian solas. E moitas veces hai que recurrir precisamente a expresións simbólicas para facer máis patente na sociedade a injustiza de algunhas cousas, para que se tomen medidas e os que realmente mandan e os que realmente teñen o poder entendan que non se poden pasar de rosca. E neste caso, e como noutros desafiuzamentos, eu creo que se pasaron demais, non? Para o voceiro municipal do BNG, o goberno local e mesmo o propio alcalde persoalmente deberían ter mostrado maior interese no caso e maior solidariedade. A resposta de Agustín Hernández non se fixo esperar. Por parte dos servicios sociais do Concello, estamos a traballar seguindo as indicacións do xulgado e de forma coordinada con outras instancias, a Xunta de Galicia, lóxicamente, para contribuir e paliar, como non podía ser de outro xeito, as consecuencias da sentenza xudicial de desafiuzamento
que deu lugar á execución da mesma o día de hoxe. Neste sentido, o alcalde quixo aclarar que o goberno compostelán xa deu mostras de preocupación por esta familia de Aríns tratando de buscarlle cobixo a través do IGUS, o Instituto Galego de Vivenda e Solo. Se lle concretou unha cita para o día 8 de setembro, na que por parte do IGVS se lle demandou achegar unha documentación sin que ata o de agora se teña constancia de ningún outro trámite nese organismo autonómico. É dicir, pois trasladaron dende o IGVS unha serie de condicionantes e de petición de documentación o cabeza de familia e o cabeza de familia non deu sinais de vida. Por lo tanto, creo que o Concello de Santiago acreditou o seu compromiso de estar ao lado dos veciños deste Concello cando teñan un problema de desafiuzamentos. Con respecto ao vivido esta mañá en Aríns, o alcalde considera que o desafiuzamento se levou a cabo sen incidentes graves. Da parroquia de Aríns imos a de Laraño porque o BNG tamén anunciou que vai levar ao próximo pleno municipal o caso da liña de alta tensión que en principio estaba previsto que cruzara entre as casas do lugar de Coira. Os veciños xa conseguiron que se paralizaran as obras e que se estudie un novo trazado. A intención de Adif, o administrador de infraestructuras ferroviarias, de soterrar unha liña de alta tensión polo medio do lugar de Coira puxo un pé de guerra aos veciños desta aldea que se divide entre a parroquia Compostela de Laraño e a amiense de Biduído, e que a instalación de 220.000 voltios pasaría moi preto das súas casas e podería traer consecuencias moi negativas para a saúde e para outras infraestructuras. A plataforma Coira contra a alta tensión conseguiu paralizar as obras e valora moi positivamente a xuntanza mantida esta semana na subdelegación do Goberno na Coruña, da que saiu o compromiso de buscar un trazado alternativo. Así as cousas, dende o BNG, creen que a Corporación Municipal ten que manifestarse claramente sobre este asunto. Nós o que creemos é que o Concello de Santiago ten que ter un posicionamento claro, contundente e por escrito sobre esta situación. Por lo tanto, o que vamos a levar é ao Pleno unha moción para intentar acadar un acordo plenario de consenso de todas as forzas políticas, se é posible, de cara a que quede clara a posición do Concello de Santiago, sobre todo se temos en conta que a metade desa aldea, a maioría das vivendas, se corresponden co termo municipal de Santiago. Segundo explicou o voceiro nacionalista, os veciños mantéñense vixiantes a pesar dese compromiso de buscar outro trazado por parte dos técnicos de Adif, porque non hai nada escrito. O alcalde asegurou que se interesara persoalmente polo problema nunha viaxe recente que realizou a Madrid e onde tivo oportunidade de falar co presidente de Adif. Falei, lóxicamente, de cuestións de interese para a cidade, basicamente da intermodal, pero, lóxicamente, tamén falei desa cuestión, posto que era o día seguinte do inicio das protestas. Penso que está na liña de atopar un punto de encontro para buscar unha trayectoria, un percorrido alternativo que non xere ningún tipo de intranquilidade nos veciños. Esta liña de alta tensión daría abastecemento á estación do AVE. No 2015, os veciños de Angrois van contar cun novo parque público e unha zona de descanso para peregrinos, un espazo que será acondicionado pola Escola de Canteiros de Poio. É un dos anuncios que fixo o alcalde esta mañá tras a Xunta de Goberno local. Grazas a un convenio entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Santiago, o acondicionamento do parque público de Angrois correrá a cargo da Escola de Canteiros de Poio. O traballo incluirá un muro de contención, unha fonte, 6 bancos, 2 mesas e 20 metros cadrados de pavimento para a elaboración dun pequeno camiño. A obra completa inclúe un parque público, outro infantil e un área de descanso para peregrinos. A súa licitación vai ser inmediata. O proxecto ten un orzamento de cerca de 100.000 euros e un período de execución de 3 meses. A nosa intención é proceder á licitación da obra de xeito inmediato, agora que xa temos asinado o convenio suscrito coa Administración Central, co Goberno de España, co Ministerio de Fomento, e, polo tanto, avanzar nese compromiso que tiñamos cos veciños de Angrois, e que é certo que acumulou un retraso, entre outras cuestións, como consecuencia de que a sinatura do convenio leva a data do mes de setembro deste mesmo ano. Na Xunta de Goberno local de hoxe tamén se autorizou a prórroga dun contrato de asistencia técnica no marco do programa Urbana Norte. É un programa da Unión Europea que está recollido nos fondos 2007-2013, como saben,
un programa importante que está a significar non somente a execución de diferentes obras, algunhas feitas, outras en marcha, como a da Rúa Basquiños, sino que tamén está a significar a execución de actuacións ligadas ao emprego e ao fomento da actividade comercial nesa zona da cidade. O Departamento de Servizos Sociais deu conta na Xunta de Goberno Local da achega de fondos por parte da Xunta de Galicia para contribuir ao financiamento do Servizo Municipal de Axuda no Fogar. Por parte do Departamento de Servicios Sociais deuse conta da achega da Xunta de Galicia a través da devandita Consellería para contribuir ao financiamento dos referidos servizos de axuda ao fogar no segundo trimestre. Son 86.388 euros que se engaden aos 2.088 euros achegados para o primeiro trimestre, que fan un total da aportación da Xunta de Galicia no que é o primeiro semestre de 168.476 euros. Entre outros asuntos, a Xunta de Goberno Local aprobou convenios de colaboración por diferentes importes ca Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple, Down Compostela e Red Madre Coruña. Outro asunto que lles vai afectar aos veciños de Santiago é a construción dun paso inferior en Conxo que se iniciará en breve. E non só os de Santiago, tamén os residentes no concello de Ames. Así o deixaron claro hoxe os voceiros socialistas dos dous municipios que piden alternativas pro tráfico. O inminente comezo das obras para construir un túnel en Conxo que alivie nun futuro a circulación nesta zona empeza a traer preocupación sobre como se vai reordear o tráfico neste punto de entrada e saída da cidade. Para falar deste asunto, reuníronse os voceiros municipais do PSOE de Santiago, Paco Reyes, e de Ames, José Miñones, xa que a área sobre a que se vai actuar supón o acceso á capital galega dos residentes no concello veciño. A falta de información, é dicir, eu como portavoz ou voceiro do Partido Socialista de Ames non teño do meu alcalde, pero tampouco do alcalde de Santiago ninguna notificación, ninguna información de cal van a ser as alternativas. Que alternativas existen para os veciños de Bertamiráns e para os veciños de Milladoiro que entramos por esa zona de Conxo. Outro dos asuntos que afectan os dous concellos tamén ten que ver cas infraestructuras, neste caso ca depuradora. Agora les plantexan que van a aproveitar a programación do 2014-2020, pero para iso teñen que comenzar as obras no 2016. E xa dixemos nos que íamos perder os fondos do 2007-2013. Dixeron que iso era mentira, que estábamos a engañar a xente. É certo, se perderon. E por culpa deles, por un cambio de ubicación. A construción da nova edad retrasouse no tempo debido á elección dun novo emprazamento, xa que a ubicación elexida, lonxe de afastarse das vivendas, aínda se achegaba máis a elas, polo que xurdiron protestas veciñais. Este domingo cúmprese un ano do asasinato de Asunta Basterra. O tráxico suceso que acabou con esta nena compostelá de 12 anos conmocionou o mundo. Está previsto que o xuízo no que se vai xulgar os seus pais se celebre antes de que remate o ano. Nas primeiras horas do 22 de setembro de 2013, dúas persoas atoparon o cadáver da nena Asunta Basterra nunha pista forestal de Cacheiras. Un ano despois, o lugar non caeu no esquecemento e numerosas flores, bonecos e mensaxes lembran onde foi abandonado o corpo sen vida da pequena. Nos días seguintes, a morte, a nai primeiro e o pai despois, foron detidos e imputados por un delito de homicidio. Tras declarar ante Vázquez Taín, o xuíz decreta prisión sen fianza para echar o porto a Alfonso Basterra. É ese mismo letrado que a mediados de outubro do pasado ano eleva a calificación oficial de homicidio a asasinato. Tras numerosas filtracións de imaxes da parella nos calabozos ou testificando, o certo é que todo apunta a que será antes de fin de ano cando un xurado popular decida se Charo Porto e Alfonso Basterra son culpables ou non do asasinato da súa filla Asunta. Máis cousas, o Festival da Cociña Galega Compostela Gastronómica abriu xa as súas portas, así que dende hoxe e ata o domingo 28 o mercado de abastos acollerá conferencias, obradoiros e pratos que a bo seguro van sorprender os participantes. Compostela Gastronómica responde perfectamente ao seu subtítulo Festival da Cociña Galega. Festival para os sentidos, xa que o seu concepto vai máis aló dun simple evento centrado na degustación.
que pretende ser algo máis que unha exposición, que unha demostración de cociña, posto que estamos na Praza de Abastos, e, polo tanto, unir o que é o produto, o final, o comensal, co todo o que significa os nosos produtos, o traballo do noso agro, a nosa praza, e, polo tanto, unha satisfacción poder comprobar pois que estou seguro que este festival vai ser todo un éxito. Coordinada polo recoñecido chef Francisco Quique Piñeiro, Compostela Gastronómica contará con obradoiros de fotografía, de elaboración de pan, de cociña grella ou de algas. Tamén haberá tempo para charlas guiadas polos afamados Javier Olleros, Mario Sandoval ou Xoan Cannas. Pero de seguro, unha das actividades máis atractivas será ver o mercado de abastos convertido no espazo da cidade con máis restaurantes por metro cadrado. Eu creo que mañá será unha das actividades máis divertidas, que as pop-ups que empezan mañá son este sábado, o xoves, o venres e o sábado próximo. E trátase de 16 restaurantes da cidade que veñen a montar o seu restaurante nun posto de aprazados que está libre. Entón, hai que buscalos, hai que sacar primeiro os bonos para pagar as tapas, que serán a 2 euros, e teredes a oportunidade de divertirvos e probar tapas diferentes de restaurantes da cidade na Praza de Abastos metidos. A inauguración de hoxe asistiu a conselleira Rosa Quintana e numerosos empresarios relacionados ca hostalaría e a restauración da cidade. Compostela Gastronómica desenvolverase dende hoxe ata o vindeiro domingo 28 de setembro. Deixamos a gastronomía para falar doutras opcións para pasar o seu tempo de lecer. Velai teñen a nosa axenda cultural. E vemos o tempo que nos agarda para esta fin de semana, unha información que, como sempre, recollemos de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá borrasca de días anteriores debilitarase, teremos o ceo con nubes e claros e chubascos illados e ocasionais. As temperaturas mínimas irán en lixeiro descenso, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente sur moderados. As baixas presións atlánticas continuarán a debilitarse durante o domingo, así predominarán as nubes alternando con claros e con chubascos máis probables no interior pola tarde. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas quedarán sen cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O luns Galicia quedará baixo influencia do anticiclón con réxime de ventos do nordés. Os ceos permanecerán con intervalos de nubes e claros con máis nubes no norte de Lugo. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará moderado do nordés. Mañá en Santiago agárdanse ceos anubrados con chubascos pola mañá. As temperaturas oscilarán entre os 16 e os 22 graus e os ventos soprarán de dirección variable. Para o domingo remitirán as chuvias aínda que continuaremos con nubes e claros. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas ascenderán ata os 24 graus. Os ventos soprarán de dirección variable. O luns volveremos ter ceos con nubes e claros en Santiago. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do nordés con carácter moderado.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con isto rematamos o noso espazo de novas por hoxe. Xa saben que voltamos o luns para darlle conta de todas as novidades que sucedan en Santiago. Graciñas por atendernos e ata luns.